Saúdos, que tal están? Sean benvidos unha semana máis ata este Páxina Reservada. Hoxe tócanos falar de historia, de lendas, de realidades, porque hai quen asegura que Cristóbal Colón era galego, e nos hoxe queremos darlle voz a unha desas persoas, deses investigadores, historiadores, que precisamente afirman que ese xenovés que nun principio nos fixeron creer tiña orixe galega. Hoxe falamos, como dicimos, de Cristóbal Colón e da súa orixe galega. Comezamos. Cristóbal Colón era galego. Esa é a afirmación que hoxe nos trae ata este Páxina Reservada o noso convidado Carlos de Vilanova. Carlos, moi boas tardes. Hola, boas tardes. E benvido a este tempo de Páxina Reservada. Queremos conversar contigo sobre esta afirmación que nos deixou mudos a moitos de nós. Cristóbal Colón era galego. Hai datos que así o demostran, non? Ou ao menos esa tese que ti sostés. Hai máis de 100 probas que demostran desde fai máis de 120 anos, máis de un século, que revelan que Colón naceu en Galicia, non só eso, senón que hoxendía sabemos tamén cal era a súa verdadeira identidade. É dicir, deste século e pico de estudios onde hai centos de libros que falan de Colón nacido en Galicia, hoxendía pode demostrarse relativamente dun xeito bastante sinxelo que Colón era galego, nacido en Pollo, en frente de Pontevedra, e que era o señor de Soutomaior, Pedro Álvarez de Soutomaior, máis coñecido por Pedro Madruga. Todos os que estudamos historia en algún momento da nosa vida, estudamos que Cristóbal Colón era xenovés. Non sei quen abriu esa liña de investigación de que Colón era galego, tiña orixes galegas. Bueno, é un mito que parte dun falso testamento onde se di que é xenovés, pero é que Colón tuvo que mudar de identidade. Como noble opositor a Castela, tuvo que cambiar a súa identidade e utilizou o nome da súa infancia. Entón, Pedro Madruga convértese en Portugal en Cristóbal Colón e despois, cando retorna a España, a Castela, di que é xenovés, porque ele non pode decir cal é a súa originaria patria. Ele é un noble perseguido, é un noble que chega a un acordo secreto cos reis católicos e non pode revelar a súa identidade porque era o máximo opositor a Fernando, o rei católico, sobre todo, e a Isabel Católica de Castilla. E o ser o máximo opositor tuvo que mudar de identidade. Eles perdonanlle esta oposición que tuvo tratando de anexionar Castela a Portugal, pero obliganlle a mudar de identidade. Aí é cando aparece este persoeiro, co nome de Cristóbal Colón, que é o nome da súa infancia, co cal naceu en Pollo. Falas de que hai moitas probas que poden demostrar, que demostran, que Cristóbal Colón era galego. Entendo que non hai tempo para que nos expliques cada unha desas probas, pero se vostedes teñen intención en coñecer máis polo miúdo esa orixe galega de Cristóbal Colón, poden mercar e ler este interesantísimo libro que se poden ver aquí, ou tamén ver en internet un documental onde se explica, ben nese documental, ben neste libro, esa orixe galega de Cristóbal Colón, non? Sí? Eso é. Escribendo en Google la clave de Cristóbal Colón, xa lles vai aparecer o documental directamente. Un documental que fixemos de unha hora e pouco máis, no que salen recoñecidos e prestixiosos estudiosos, como, por exemplo, o expresidente da Xunta de Galicia, don Xerardo Fernández Albor, que é un coloniano que coñece o tema e desde fai moitos anos defende o orixen galego de Colón, donde salen José Martiño Montero Santalla, que é un catedrático de lingua galega, que revela que Colón escribía en palabras galegas nos seus escritos, donde sale Alfonso Filipot, que foi o descubridor da verdadeira identidade de Cristóbal Colón, que chegou a eso despois de estudiar moitos documentos históricos e xenealoxías de Galicia, e descubriu que os dous persoeiros encaixan a perfección. Pedro Madruga e Cristóbal Colón son primos.
Son primos porque as súas mulleres son primas entre sí. Entón, eles son primos políticos. En realidad, non é certo. En realidad, é que Pedro Madruga, cando escapa a Portugal, refúxiase na familia da súa muller, Teresa de Tábora, e ali ten un fillo ca prima de súa muller, que casualmente é a muller de Cristóbal Colón, Felipa Muñiz de Perestrelo, unha noble portuguesa, igual que era noble a muller de Pedro Madruga, pero unha noble portuguesa coa que Cristóbal Colón terá o seu fillo, seu primeiro fillo, que é Diego Colón, segundo almirante, que casualmente, sabes que son primos entre sí. Falamos de que esta pode ser ou é algunha das moitas probas que demostran que Cristóbal Colón e Pedro Madruga eran a mesma persoa, que Cristóbal Colón era galego. Que probas hai máis para afirmar, para facer esta afirmación? Fai máis dun século xente como Castelao, Emilia Pardo Bazán, Vicente Blasco Ibáñez, Unamuno, Blanco Amor, hai un montón de persoeiros galegos que estaban convencidos de que Colón había nacido en Galicia. Por qué? Porque xa no século XIX, Celso García de la Riega comenzou a investigar unha tradición que había en Poio, nunha casa chamada Casa da Cruz, que tiña delante un cruceiro que poñía debaixo Juan Colón 1490. E ali nesa casa decía tradición oral desde facía centos de anos que nacera o descubridor das islas. Celso García de la Riega púsose a investigar e descubriu que a nao Santa María que levou Colón a América foi construída nos astilleiros da Moureira de Pontevedra, que o seu nome original era La Gallega. E a partir de aí foi hilando datos e dixo, como é posible que isto non se saiba? Se puso a mirar nos escritos de Colón e descubreu doceas de palabras escritas en galego. É dicir, Colón escribía en castelán, pero con moitos xiros lingüísticos galegos. Hoxe en día sabemos máis de 500 palabras escritas en galego por Colón, palabras exclusivas de Galicia, non palabras casteláns, ni nada, palabras exclusivas de Galicia, non? E despois descubreu tamén que Colón iba bautizando en América os seus descubrimentos. Colón escribeu moito, deixou moitos textos escritos, e todos os seus bautizos encontráronse hoxe en día máis de 100 lugares de Galicia, das Rías Baixas, cos que Colón iba bautizando en América, pero lugares exclusivos de Galicia. Non hai ningún sitio xenovés, non hai ningún sitio catalán, mallorquín, máis de 100 sitios de Galicia. Por exemplo, Punta Lanzada, Punta Muros, Punta Cambados, Isla Santiago, Puerto de la Gloria, todo así. Es decir, ¿qué llevaba a Colón a ir bautizando ríos en Puerto Rico, en Jamaica también, como Río Miño, Río Sayas, ríos exclusivamente galegos? Pues Colón fue bautizando así con más de 100 nombres que se saben hoy en día de lugares exclusivos de Galicia, e ademais os iba bautizando no mismo orden xeográfico en que se encontran ou se atopan nas Rías Baixas galegas. É dicir, Colón tiña un coñecemento exhaustivo das Rías Baixas galegas, hasta o punto de que bautiza Punta Casa da Cruz, a casa que a tradición oral de Poio di é un dos bautizos. Río da Serpe, o río que pasa por Poio, por San Salvador de Poio. Recordemos que o primer sitio que bautiza é San Salvador de Poio, que é a iglesia que hai a parroquia de San Salvador, na cal está a casa da Cruz. É dicir, ele iba bautizando todo con nomes da xeografía galega, iba deixando nos seus escritos palabras galegas que o propio Menéndez Pidal di que son lusismos, é dicir, palabras portuguesas, pero no século XV o galego era o mesmo idioma que en Portugal. Falábase no norte de Portugal e no sur de Galicia exactamente o mesmo idioma, que foi o idioma que dou lugar ao galego noso actual antes de que fora castelanizado pola forza durante 400 anos nesa etapa oscura para Galicia, que foi a doma e castración de Galicia. Senón, hoxe en día en Galicia falaríamos o noso natural idioma, que é o portugués. Comentabas, Carlos, de que Cristóbal Colón tiña un coñecemento moi exhaustivo das nosas rías, da nosa xeografía. A versión oficial dicía que Cristóbal Colón era pois de orixe humilde. A tese galega defende que era de orixe noble. Máis facilmente comprensible que un noble teña coñecementos tan profundos, non? De xeografía, de ríos, de montes, todo iso, non tanto como unha persoa normal que igual non ten eses coñecementos.
Colón, mira, o mito xenovés foi porque os galegos, os españois e os galegos non reclamamos o noso persoeiro. Entón viñeron os italianos e fixeron, ¿no? Pero non teñen probas. Foron a buscar nos seus documentos e encontraron un Colombo. Colón nunca se chamou a sí mismo Colombo. Él firma sempre como Colón. O Papa chamalle Colón, Cristóforo Colón, Colón. O seu testamento, él firma como Colón. Sempre foi Colón, que como aparece nos documentos que Celso García de la Riega tamén hallou en Pontevedra. Despois de todos estes descubrimentos que foi facendo, atopou un montón de documentos, están na rede, están no libro, que falan dunha familia de mareantes chamados Colón, que vivían en Pontevedra, e atopou estes documentos nas cofradías, no concello de Pontevedra e tal. É dicir, que no século XV existía unha familia Colón, que tiñan un cruceiro que chamado Juan Colón, na Basílica de Santa María la Mayor de Pontevedra, aparece escrito na pared de Joan Colón. É dicir, hai un montón de probas que demostran que era de Galicia. En cambio, os italianos non teñen máis que un Colombo, que é lanero, bodeguero, non está moi claro. Colón sale de Italia supuestamente con 20 y tantos anos, pero non sabe falar italiano. Chega a Portugal sen saber falar italiano. Necesita un traductor cando escribe o sabio Toscanelli para preguntarte se se pode navegar hacia o oeste. Toscanelli, que é un sabio italiano, contéstalle en latín, porque sabe que él non pode falar italiano, porque precisou, incluso sabemos o nome do traductor de italiano que contratou Colón para escribirle a Toscanelli. E unha pequena frase que escribe Colón en italiano no marxe dun libro está mal escrita. Él non sabe, non manexa o italiano, non bautiza ningún río de Italia, ninguna ciudad de Italia. E máis, incluso, en Xénova hai 12 ciudades, Cugureo, hai máis de 12 ciudades no entorno de Xénova que se disputan a orixen de Colón. Por qué? Porque ningunha ten probas. A única que ten probas en todo o mundo é Pontevedra, que ten os documentos orixinais do século XV e que foron acusados de ser falsificados por Celso García de la Riega, porque cando os incluíu no seu libro, tuveron que remarcar en 4 documentos, había 20, pero tuveron que remarcar en 4, e non eran os máis importantes, para que saliran nas litografías do principio do século XX, para que saliran ben fotocopiados os documentos, non? En base a eso, acusaron a Tesis Galega, que foi a primeira que demostrou que o Colón xenovés era falso, e por eso acusaron a Tesis Galega de ser falsa. Botaron un montón de lodo encima, e viñeron outros a aproveitarse deso, como os cataláns, que despois empezaron, copiando toda a Tesis Galega, empezaron a decir que Colón era catalán, sen ter ninguna proba, porque os catalanes non teñen absolutamente ninguna proba. É toda unha hipótesis teórica, o fillo suposto que pudo haber habido ou non do príncipe de Viana, e empezaron a inventar, non teñen probas de topografía, de toponimia, como temos nós. Eles falan de 2 probas, Boca de Drago e Margarida, que tamén poden ser perfectamente xenéricos galegos. É dicir, non teñen probas de ningún xeito. E os galegos, mentras estamos aquí vendo como un dos persoeiros máis importantes da historia do mundo, é galego e nin siquiera sabemos nada del. Nos reímos cando alguén nos menciona que Colón era galego, demostrando así a tasa da nosa ignorancia, non? Claro, por eso se quería preguntar, porque de ser certo todo o que ti e outros compañeros teus defendedes de que Colón era galego, iso é un feito revolucionario na historia, que cambiaría aos libros de texto e que cambiaría a historia. Sentides vos apoiados na vosa loita por demostrar que Cristóbal Colón era galego? Hai moito interés, eu detecto interés entre as persoas e tal, donde non o detecto aínda hoxe por hoxe nas institucións que debían de axudar as universidades, a Xunta. Eu penso que había que facer un congreso sobre este tema, levar ali a xente como Alfonso Filipot, que foi un señor xa maior, 70 y tantos anos, foi o descubridor, dedicou 50 anos da súa vida a buscar cal era a identidade de Colón. Sabíamos por Celso García de la Riega que era nacido en Poio, en Pontevedra, pero non sabíamos quen era. Filipot, nos anos 70, descubre a verdadeira identidade de Colón. Dende entón sabemos que Pedro Madruga, o noble fuxido a Portugal, perseguido polos reis católicos,
Cristóbal Colón. Todo está nas probas da historia. O único que ten que sumersirse na historia, buscar nos textos de historia, sabe como encaixan os dos persoeiros a perfección. Donde está Pedro Madruga, está Cristóbal Colón. Pero é que o di Vasco da Ponte, no ano 1530, revela que en Alba de Tormes, donde está Pedro Madruga intentando falar cos reis católicos, está tamén Cristóbal Colón. Que fan os catro ali, os reis católicos, Pedro Madruga e Cristóbal Colón, xuntos en Alba de Tormes, xusto o día que desaparece para sempre Pedro Madruga, porque Pedro Madruga non morre, simplemente desaparece na historia. Que pasa? Que ali muda de identidade e se convierte de novo, ven para Castilla, e se fai aliado aos reis católicos, e el perderá Souto Maior a cambio, porque os reis obliganlle a perder todo, pero a cambio, él nas capitulaciones de Santa Fe exigirá ser almirante de la mar Oceana, virrey de las tierras que ha descubierto, porque en las capitulaciones de Santa Fe especifican as terras que ha descubierto, como se xa hubiera ido alá. En realidad, o que Pedro Madruga exige as contraprestacións a cambio de perder o seu feudo no sur de Galicia. É decir, que estos persoeiros están todos encadeados entre sí e demóstrase históricamente moi facilmente. Por exemplo, o fillo de Pedro Madruga, Diego de Souto Maior, o bufón da corte de Carlos V, di Diego de Souto Maior parece fillo bastardo de Cristóbal Colón, o almirante de Indias, porque ten os mismos tics oculares. É que, en realidad, os fillos de Pedro Madruga eran os fillos de Colón. E por eso, Diego Colón, segundo almirante, premia os fillos de Pedro Madruga, a Cristóbal de Souto Maior, por exemplo, facendo gobernador de Puerto Rico, que é tanto como decir ya a unha persoa que facela rica de repente, porque regalarlle unha isla chea de tesouros, eso solo se facía entre familia. O fillo de Cristóbal Colón entrega o gobierno de Puerto Rico ao fillo de Pedro Madruga. É dicir, que de feito en Puerto Rico chamanlle Cristóbal Colón de Souto Maior. Que non é casualidade, non? É dicir, que está todo enlazado, que as relacións familiares, por exemplo, Colón se move por Castela sempre apelando aos familiares do Souto Maior. Acude aos reis católicos ca axuda de Diego de Deza. O Deza é a comarca de Silleda, Lalín. Por qué? Porque o norte de Pontevedra. Porque este señor era o confesor da reina. Diego de Deza era confesor da reina. Pero tamén coñecía perfectamente a Pedro Madruga de Souto Maior. Os xornalistas, eu estou escoitándote atónita, hei de recoñecelo. Para moitos xornalistas, ou para min, personalmente, alo menos, isto é un bombazo histórico, por denominarse de algún xeito. Constame que estades traballando, que seguides traballando moito nestas investigacións, en loitar porque, dunha vez por todas, consigamos cambiar a historia e poidamos, finalmente, afirmar que nos apoien tamén nesa investigación de que Colón era galego. Non sei cal é o seguinte paso a dar, ou cal sería. O paso, eu estou intentando dar un paso de analizar o ADN. Estou a facer agora mesmo a miña tesis doctoral sobre o análisis do ADN dun fillo de Pedro Madruga, porque se sale como nos pensamos, vais a poder contrastar co de Cristóbal Colón próximamente, vai a ver que é o mesmo. Entón, cando teñamos esta proba definitiva, que é a proba científica do ADN, sana, ninguén vai poder dudar. É dicir, hasta ahora, pódense opinar, a historia se pode retorcer, e se pode interpretar dependendo do interés de cada quen, hasta certo punto. Pero as probas científicas que do ADN, penso que non as van poder xa manipular ninguén máis. Isto ha sido un tema moi manipulado, se lle botou moita basura encima, e por iso recomendo que vexan o documental, porque as probas son contundentes, de todo tipo, históricas, de xenealoxía, de fechas, es decir, todo revela que Colón era Pedro Madruga. As edades, o momento en que Pedro Madruga escapa para Portugal, o momento en que Pedro Madruga volve a Castela a recuperar o seu, como permanece escondido nas illas do Atlántico, es decir, que é donde organiza e donde Colón empieza a organizar a súa viaxe, es decir, todo revela históricamente que Colón e Pedro Madruga son o mesmo persoeiro, non hai ninguna dúbida, o seu parentesco, os fillos, es decir, pero
falta a prova definitiva, que é a prova do ADN. Cando cotejemos o ADN, recordo que xa se fixo o análisis do ADN de Fernando Colón, segundo fillo de Colón, e dos restos que hai en Sevilla, que eu penso que son de outro fillo de Colón, Diego Colón, porque penso que os de Colón siguen na República Dominicana, pero bueno, por vía masculina se pode analizar o ADN a través deste ADN se pode saber la línea masculina do linaxe, e se se contrasta con un fillo de Pedro Madrugue que está enterrado en Santo Domingo de Tui, vai ser o bombazo científico do ano a nivel mundial, porque se vai ver e se vai cotexar por primeira vez que Colón non é xenovés, non é corso, non é mallorquín, non é catalán. Ahora todo o mundo di que ten un Colón porque é moi fácil inventar, pero probas non nas ten ninguén. A única proba está en Galicia. Non sei se é doado conseguir ese cotexar, ese ADN. No. Entendo que será complicado, non? Ademais, o falábamos antes de comenzar a entrevista, hai dúas cidades, Sevilla e Santo Domingo, que se disputan que elas teñen os auténticos restos de Cristóbal Colón. Ti eres máis partidario de que Colón está en Santo Domingo da que en Sevilla. Claro, entendo que é un proceso longo. É un proceso costoso. Eu estou en contacto con xente que fai análisis de ADN de Tutankamón, de Ricardo III, xente especialista en Alemania e tal. Aquí temos algúns dos mellores xenetistas do mundo, bueno, cos que espero que podamos facer algunha colaboración. O problema é a financiación, fai falta bastantes cartos. Neste senso necesitaríamos a axuda de institucións importantes de Galicia que se mollen neste tema, se realmente din apoiar a cultura, non? Porque foi unha pena que nos roubaran aos rapaces cando non se nos dixo nos anos 60, 70, 80, 90, que Colón cabía a posibilidad de que era galego. Eu xa non vou pretender que a xente salga de aquí convencida de que Colón era galego, pero sí de que duden, polo menos, de que non era xenovés. A tesis galega revelou claramente que Colón non é xenovés e que ten casi seguro que é galego. Pero eu me conformaría con que nas escolas se enseñara aos rapaces de que existe a posibilidad de que Colón sea galego, de que é unha tesis apasionante, moi fundamentada, con moitos avales científicos e moitos persoeiros que a defenden. Iso foi nos roubado na nosa infancia. Por que? Porque se botou moito lodo encima da tesis galega e se falseou a realidade. Por que? Non está claro. Houve moito debate, diarios como ABC, incluso nos anos 30 do século pasado, tiñan un premio para demostrar se Colón era galego, porque o fundador do ABC, recordemos que era un galego, chamado Torcuato Luca de Tena, e defendía esta tesis, non? Era outro máis das que defendía a tesis. Sen embargo, despois da Guerra Civil, houve un sector, digamos, centralista, que tapou o tema, non? Pero nos primeiros 30 anos do século XX houve un gran debate académico a nivel de Madrid. Había moita xente tamén en Madrid a favor do Colón galego, pero había outros que tiñan intereses con Xénova. Hai cartas do alcalde de Xénova propiciando e apoiando todo este tema do Colón xenovés para botar basura en riba do Colón galego, non? Entón, é o de sempre, os intereses patrióticos de un grupo de persoas e, por outro lado, o desinterés de outro grupo ou de outra sociedade como é a galega que non se interesou por este tema, se ríe del sen ter coñecemento, non? Entón, eu, humildemente, o que estou facendo é tratar de que chegue ao maior volumen de xente posible en Galicia de que Colón era moi probablemente galego, o meu xicio era galego, e, dende logo, a tesis de Alfonso Filipot hai que defendela, porque foi un gran descubrimento, e quen tiña que estar aquí hoxe seguramente non pode pola súa edade, é don Alfonso Filipot, que é unha persoa que algún día este pobo debería facerlle un homenaxe polo seu descubrimento. Tamén a Celso García de la Riega, que xa morreu en 1914, pero hoxe en día está seu bisneto defendendo a súa memoria, que foi ultraxada, tamén por galegos, recordemos que foron os propios galegos os que máis lodo botaron en riba desta tesis, e hoxe en día estas dúas personas, tanto Guillermo García de la Riega, bisneto de don Celso, e Alfonso Filipot, son dúas persoas que fixeron moitísimo todo, fixeron no todo pola tesis galega. Eu o que fago é divulgala un pouco.
Pois dende aquí o noso recoñecemento a esas persoas que comezaron a abrir esa vía de investigación de que Cristóbal Colón era galego e tamén o noso recoñecemento a ti, Carlos, e a todos eses compañeiros que defenden precisamente esa tese e que loitan día a día coas súas investigacións e co seu traballo un pouquiño a divulgar tamén esa tese e a loitar porque algún día se poida cambiar a historia e poidamos xa afirmar con todas as da lei que Cristóbal Colón era galego. Moitas grazas por este tempo de conversa. 25 minutos sobramos a pouco, pero que non temos tempo para máis, pero seguiremos falando do gracias do a vos, asunto. A vos pola vosa sensibilidade que tedes hacia este tema, porque fai falta moito os periodistas que nos axuden a divulgalo. Pois aquí tedes a vosa casa, tedes a tua casa, para cando queiras volver a contarnos máis sobre o avance desas investigacións. Grazas, Carlos. Grazas a vos. Pois así, pouco a pouco, temos que ir poñendo xa punto final a este tempo de conversa, pero voltamos a vernos a vindeira semana con un novo convidado, se así o desexan. Abur.